Hoxe, en Conversas Con, estamos na Fundición de Bronce de Goián e vamos a falar con Cuqui Piñeiro. Boas tardes, Cuqui. O que queríamos primeiro enterarnos de como te metiches en isto. Bueno, este era o taller, taller de escultura do meu pai, de Xoán Piñeiro, que prácticamente de 1962 foi ampliando e reformando ata convertilo por no seu propio centro de traballo. E no ano 70 montou unha fundición que empezou, bueno, pues, pouco a pouco a desenvolver pues, para as súas esculturas, para os seus traballos esto, creativos. Tiña un colaborador que era Pablo Pousa, que era o seu axudante en todo o tema relacionado co taller, e cando meu pai morreu no ano 80, eu estaba en Santiago estudiando, non tiña ninguna relación ca práctica artística de fundición, pero no ano 90 decidín un pouco recuperar esta técnica que en Galicia prácticamente non se desenvolvía, todos os traballos creativos facíanse en Madrid daquela. Entón, bueno, pareceme boa idea, coñecendo a técnica, tratar de desenvolvela e facer da fundición unha empresa para o traballo creativo dos escultores en Galicia. Bueno, Cuqui, nos podes explicar un poquinho a que se dedica realmente isto da fundición de bronce, como é o proceso, como... O proceso é un proceso complexo porque non é unha fundición onde o 50% é tecnoloxía e, digamos, infraestructura industrial, pero o 50% restante é todo habilidade esto manual e de operarios e de sabiduría e coñecemento, porque fundición a cera perdida, que é unha técnica moi antigua, que adícase esencialmente ao traballo escultórico, obra de arte, porque é un proceso caro, laborioso, e a calidade que adquiren as obras rematadas é muitísimo máis elevado que calquer proceso industrial habitual. Entón, bueno, realmente o que traballo eu para artistas, para escultores, tanto de Galicia como fora de Galicia. Como punto de partida de salida de obras escultóricas, bueno, pues será, non sei cales son as máis importantes que tes por aí por Galicia, por España. Nos podes falar un poquinho diso? Bueno, importante, eu sempre considero que toda obra que entra no taller e que sae a unha ubicación pública, para mí son todas válidas e importantes. E ti que algunhas son, digamos, de máis envergadura que outras. Esta fundición de Goián, o feito de que exista en Goián é unha maneira de divulgar moito non só o meu traballo, sino o propio lugar, non? Donde está instalado o taller. Obras, pois hai, bueno, aparte de en Galicia, prácticamente, bueno, en todas as cidades importantes que hai obra pública, fora de Galicia, pois hai, pois, en San Sebastián, unha grande, ademais de 6 metros, en Zamora, en Badajoz, están as do Monte do Gozo, os peregrinos do Monte do Gozo de Santiago, tan publicados en todos os cartéis e en todas as publicidades que se fai do Camiño de Santiago. Grazas, Cuqui, moitas grazas por colaborar con nos. Grazas a vos e ao Grupo San Roquiño, que está facendo unha labor extraordinaria. A verdad que, nese aspecto, os goianeses temos que estar moi orgullosos de todas as iniciativas que se toman e o traballo que está facendo o Grupo San Roquiño é, vamos, admirable e querible, moi querible.